día a todos e todas e benvidos a esta roda de prensa. Pois ben, desde o Concello de Barbadás decidimos crear esta ferramenta co obxectivo de ter un espazo actualizado en relación á reciclaxe para que se convirta nunha fonte de información e entretenimento, pero sen esquecer cal é o motivo fundamental e principal que nos levou a materializar este proxecto, e que non é outro que o cuidado do medio ambiente e a mellora da xestión dos residuos no noso Concello, para así chegar a ser unha administración máis eficiente na xestión dos residuos e concienciando a veciñanza. Trátase de dar un paso máis na filosofía de traballar en conxunto para colaborar e tentar de conseguir un planeta máis sostible e ao que nós queremos aportar o noso grado de area, por pequeno que sexa. A xuventude ten unha preocupación especial por estes aspectos e consideramos que é fundamental que se poidan achegar a este problema mediante as ferramentas que eles e elas mellor coñecen. De feito, a persoa que máis colaborou en poder avanzar na implantación desta página web é unha persoa nova, Martín, e que desenvolveu un traballo espectacular. Por iso consideramos que a persoa máis apropiada para colaborar no diseño desta página era unha persoa que tivera unha interacción intensa coas novas tecnoloxías. Esta página web quere ser un ámbito de interacción e aprendizaxe para toda a cidadanía, que busca a implicación dos veciños e veciñas, axudando a todo tipo de persoas, dentro os máis cativos e cativas, facilitando a aprendizaxe por medio de xogos ata os máis maiores, servindo de guía para levar a cabo a separación de residuos, así como para contactar co Concello para tramitar e xestionar as solicitudes que precise. Dentro do Concello de Barbadás estamos encantados de que esta poida ser unha plataforma de axuda mutua, agradecendo xa de antemán todas as aportacións e suxestións que a veciñanza queira achegar e que de seguro fará que a experiencia no emprego da páxina sexa moito máis completa para todos e todas. Agora intervén ti o Rafa. Si, interveño eu. Hola, bons días. Bueno, eu como concelleira de Servizos Públicos, que se encarga tamén da recollida de residuos, pois vamos explicar un pouco así por riba o contido que podemos atopar nesta página. A cidadanía suelelles interesar sobre todo datos cuantitativos para saber un pouco de que sirve a súa colaboración na separación da recollida de lixo. Pois ben, a cantidade de lixo recollida no colector verde no 2020 foron 3.591.920 kilogramos. A recollida selectiva de plásticos e envases foi no 2020 de 169.860. No que se refire á recollida selectiva e por porcentaxes, recolleronse un total de 523.515, dos cales corresponden o 4,82 a roupa usada. A recollida selectiva no colector amarelo, é dicir, plásticos e envases, foi do 32,44%, unha cifra moi interesante. O papel cartón, o 19,91%, aceite vegetal, con 19%, que son as cantidades máis pequenas. Despois, residuos voluminosos, recolleuse desta porcentaxe global un 10,24%, de vidro un 31,24% e de tapóns solidarios un 0,15%. Respecto á cantidade que se recolleron en kilogramos nos diferentes colectores, pois recolleronse 25.241 kilos de roupa usada e calzado, de contenedor amarelo recolleuse 169.860, papel cartón 104.215, aceite vegetal 6.260 kilogramos, residuos voluminosos 53.600 kilogramos, de vidro 163.570, tapóns solidarios 769 kilogramos, e o que nos dá o total que lles comentaba antes, que son 523.515. Respecto nesta página tamén se poden consultar datos respecto do custo anual da recollida de residuos que a empresa concesionaria GESECO recolleronse, gastouse 461.717, respecto ao tratamento en Sogama foron 290.406 euros
o ano 2020. Despois, Rafael Sierra, que é o concelleiro de Medio Ambiente, xa lle explicará un pouco pormenorizadamente o que supón este gasto para o Concello de Barbadás. Despois, dicirlle aos cidadáns que nesta páxina poden encontrar información variada, como a localización dos contenedores especiais, o acceso aos documentos para facer solicitudes, por exemplo, para o compostaxe doméstico, os teléfonos de contacto, os puntos limpos cos números de contacto, a información acerca de que residuo vai a cada contenedor. É algo moi importante e por isto se pon en marcha esta páxina interativa, son as boas prácticas para a reciclaxe. Tamén se poden consultar os horarios de recollida das distintas fraccións, as empresas encargadas da xestión de cada un destes residuos, os tipos de residuos que se recollen, como son os procesos de recollida. Para nós, o importante tamén desta páxina interativa é que o cidadano acceda a ela no momento que desexe consultar calquera tipo de información e, sobre todo, promover hábitos responsables. Por exemplo, respecto do papel cartón, promover hábitos como son dobrar os residuos de papel e cartón que se xeneran para que ocupen o mínimo espazo, porque isto é unha cuestión que nos preocupa no día a día, na recollida, debido a que moitas persoas non usan debidamente os contenedores de papel cartón, deixan os residuos fora, isto xenera suciedade nas vías e xenera ese incivismo que ademais molesta ao resto dos cidadáns que si están comprometidos con este tipo de hábitos. Despois hai que asegurarse de que os residuos de papel e cartón non conteñan comida, papéis, plastificados, cueiros, retirar as grampas e plásticos, empregar ou mercar envases grandes e evitar envases pequenos para xerar menos residuos. Bueno, son cuestións que nesta páxina interativa poden consultar os cidadáns nas que o Concello de Barbadás quere incidir precisamente para favorecer hábitos responsables, pois, por exemplo, respecto dos plásticos e envases, bailar sempre o contido, depositar os envases dobrados, non introducir envases dentro de outros envases, ou respecto do vidro, valeirar tamén sempre o contido, separar os tapóns, tapas e bolsas, non deixar nada fora do contenedor. Para o Concello de Barbadás é importante promover estes hábitos tamén. E respecto dos residuos de aparatos eléctricos e electrónicos, que é un contido que é moi perigoso, e co que hai que ter moita sensibilidade, pois non abandonar ou depositar estes residuos en lugares non autorizados é un dos hábitos responsables que queremos propiciar, non tirar estes elementos ao lixo, informarse sobre os comercios da vila que dispoñen de contenedores específicos para este tipo de residuos de aparatos eléctricos e electrónicos, e despois sobre o textilo e calzado, a roupa que desexe depositar no contenedor hai que lavala, dobrala e depositala en bolsas pechadas. Isto é fundamental para evitar contaminación. E os zapatos deben estar apareados e reunidos polos cordóns, ou ben con cinta e dentro dunha bolsa. Bueno, todos estes tipos de hábitos, tamén respecto do aceite doméstico, respecto dos medicamentos caducados ou respecto das baterías, pode ir consultando o cidadán ou a cidadán nesta páxina interativa. Tamén é moi interesante que a cidadanía pois investigue dentro da propia páxina e poida comprobar un apartado tamén moi interesante que é o apartado das equivalencias. Por exemplo, con 8 latas de conserva poderíase fabricar unha ola de cociña, con 80 latas de refresco poderíase fabricar un aro dunha bicicleta. Outro tipo de equivalencias, pois con 550 latas de aluminio podese fabricar unha cadeira. Por cada folio reciclado aforrase a enerxía equivalente a 2 lámpadas de baixo consumo de 20 vatios. Ou por cada tonelada de vidro reciclado aforrase unha enerxía equivalente a 136 litros de petróleo. Todas estas cuestións para nós parecennos moi interesantes, por iso poñemos en marcha unha páxina interactiva para intentar involucrar a cidadanía no mantemento dun medio ambiente limpo, tendo en conta que estamos no mes do medio ambiente, este mes de xuño, o mes do medio ambiente, pois demos o toque final a esta páxina, que tamén é interesante a nivel da cidadanía, incluso para as propias familias, porque hai xogos interactivos, é dicir, podemos repasar todo isto que aprendemos
e incluso mellorar as nosas boas prácticas recorrindo a este xogo. E agora vailles falar a Rafael Sierra, que é o Concelleiro de Medio Ambiente, sobre o que significou a posta en marcha desta página interactiva. Bos días a todos e a todas. Moitas gracias por a vosa presencia neste acto de enseñar a plantilla interactiva de xestión de residuos do Concello de Barbadás. Comenzarei dando as gracias a todos os que participaron na súa creación e coa Avantis pola creación da ferramenta Geniali, que foi da que nos servimos, a FEGAN e, sobre todo, a primeira persona que se interesou por levar a cabo esta iniciativa, que foi Felipe Sutil, que estuvo unha pequena tempada traballando neste concello, e a Martín Muñoz, que a puliu e rematou. Esta plantilla trátase dunha páxina web interactiva a disposición de toda a veciñanza, que ten como objetivo a concienciación acerca da importancia da reciclaxe e da educación ambiental. Nela poderemos acceder de maneira moi intuitiva a unha gran variedade de apartados, dende a localización de contenedores especiais, test interactivos, algún que outro xogo para os máis cativos, ata os custos do tratamento dos residuos para o Concello. Esta página tentará ser unha ferramenta de axuda para facer máis sinxela a separación dos residuos, así como ter a disposición de todo o mundo as distintas solicitudes e contactos, utilizando así os procesos de recollida e xestión. Ademais disto, o seu deseño e actividades interactivas buscan chegar aos rapaces, os cales poden ensinar a importancia e o proceso da reciclaxe por medio dos centros educativos cos que se está a traballar para que fagan uso dela. Aínda que a cantidade de información contida nela é elevada, o obxectivo é que a páxina non deixe de medrar e de manterse actualizada con máis novas, vídeos, imaxes, boas prácticas, etc., das que xa hai, convertendo así nunha ferramenta de case uso diario. Tamén é moi importante por onde se van os impostos dos ciudadanos, xa que nos custos de recollida de residuos e limpieza viaria temos un déficit de 500.000 euros entre o que recauda o Concello de Impostos de Lixo e o que temos que pagar a GESECO, Sogama e Outrami, xa que se recauda 300.000 euros ano e se pagan 800.000 euros ano aproximadamente. Aproveitando esta roda de prensa, tamén dicir que o Concello está traballando na implantación do 5º contenedor de cor marrón, de orgánico para compós. Nada máis e moitas gracias. Non sei se alguén quere facer alguma pregunta. Ninguén. Pois, bueno, damos a roda de prensa finalizada rematando co agradecemento a todas as persoas que colaboraron na implantación desta aplicación e desta páxina que, como ben mencionou Rafa, foron Felipe e Martín. Moitas grazas.